A voz e simpatía de Lucía Pérez volveu cativar a un público incondicional que a ven apoiando dende que, sendo aínda un adolescente, iniciouse no mundo da música. Artista do Incio veu estrear a Lugo o seu último traballo, arroupada pola Deputación. O seu presidente, José Tomé, acompañouna no escenario instalado na Praza de San Marcos, rodeado de numerosas persoas de todas as idades. Antes de presentar Cabaliño de Lugo, o seu novo videoclip, Lucía Pérez fixo bailar e cantar os seus e as súas seguidoras coa canción que a levou no 2011 a Eurovisión. Necesito cada día, penso que suerte la mía. Chegado o esperado momento, Lucía Pérez tivo seu carón o artista tudense G-Face, coautor de Cabaliño de Lugo. De camiño a Lugo parou nunha bella posada, e cando quixo marchar o cabaliño non andaba, e cando quixo marchar o cabaliño non andaba. A peza enxalza a provincia coa proxección dos atractivos turísticos, culturais e patrimoniais de Lugo, cunha mensaxe cargada de identidade e emoción. Así o valoraba o presidente da Deputación, José Tomé, no acto que conduciu a actriz lucense Beatriz Serén. A muralla de Lugo, a catedral e a contorna do río Miño son algúns dos espazos que percorren Lucía e G-Face a ritmo de bachata. Xa non quere andar, xa non quere andar, xa non quere andar, ai cabaliño de Lugo.